E a esta hora, 1:05, e co día que vai, é o tempo perfecto para ir pensando como preparo o bonito que teño na neveira para xantar hoxe. Pois mirando o mar na Ría de Arousa, no Porto de Carril, imos ver como nos preparan un bonito, moi bonito. O autor é o cociñeiro do restaurante Loxe Mareiro 2.0. Estamos aquí no Loxe Mareiro. Ahora propoñemos un prato de tempada que sería un bonito cunha sopiña de sandía infusionada en hinojo de mar e un caviar de jalapeño. Os ingredientes: sandía, bonito, un caviar de jalapeño que sería un baño de alginato, meteríase un pouquiño de calcio, jalapeño e saldrían esas esferas mini, un pouquiño de sal e nada máis. Un plato moi simple, de bravo, ahora que estamos en tempada e moi fresquiño. Bueno, pois teríamos dúas talladas de bonito, de burela, no seu caso, e o que faríamos un pouco sería coller un chorrín de aceite de oliva virgen extra, que a sartén previamente quente, e marcaríamoslo. Simplemente marcalo porque o bonito é bastante delicado, e si que si pasamos de cocción queda unha carne bastante chiclosa, pouco apetecido. E xa estaría no punto. Ora o que faríamos sería ca sandía que previamente marinamos no hinojo de mar durante 2 días sería ideal na caixinha esa, para que colla moita potencia o hinojo. Faríamos unha sopiña con pouquiño de sal e un puntín de pimenta e poñeríamos no fondo do plato a sopiña de sandía, poñeríamos uns trociños de bonito, sal en escama e remataríamos co caviar de jalapeño. E aí quedaría listo. Non está mal, a receita. Non sei se teremos os ingredientes na casa, pero ese é outro asunto. Pero o que si teremos na casa